Saudos, como están? A actualidade de Santiago volve a pasar polos tribunais. O xulgado de instrucción número 1 de Santiago vén de imputar por prevaricación a 7 dos 13 membros do goberno local. Faino a raíz da denuncia presentada por un particular en relación á decisión adoptada pola Xunta de Goberno para pagar o abogado o concelleiro de Deportes Adrián Varela, imputado, como saben, na operación Pokémon. Non se ten en conta que o propio edil renunciara a esta medida unha vez que se fixo pública. Dende o goberno local, María Pardo falaba esta tarde de persecución xudicial contra o PP. A xustiza parece non querer darlle un respiro ao goberno local. Hoxe chegaba Raxoi o auto de imputación de 7 concelleiros do Executivo que o 30 de maio aprobaban en Xunta de Goberno custear a defensa de Adrián Varela pola súa imputación na Operación Pokémon, unha defensa a que o propio edil renunciou a semana seguinte. A denuncia realizada por un particular e admitida pola Fiscalía acusa de prevaricación os edís que tomaron esta decisión porque se adoptou antes de saber se o concelleiro de Deportes ia ser absolto ou non. Dende o Executivo defenden que a Asesoría Xurídica e a Secretaría do Concello déronlle o visto bo acordo porque se asustaba dereito. Por iso, a voceira do Goberno local amosou a súa preocupación pola deriva xudicial que están a tomar moitos asuntos municipais. E máis, María Pardo fala de persecución política. O Grupo Popular, además, sempre ha respetado todas as decisiones adoptadas por a justicia. Outra cosa é que se compartan. En este caso, vuelvo a decir, se adopta una resolución por la Junta de Gobierno, de acuerdo con un informe del secretario y con otro vicesecretario presente, el cual nos informa que es conforme a derecho, y lo que nos encontramos es con la imputación de toda una Junta de Gobierno. Creo que hay una persecución política clara. Lonxe de pensar que unha nova vaga de imputacións pode afectar a imaxe do goberno, Pardo confía na intelixencia dos cidadáns que asegura saberán interpretar que a política se xoga dende todos os frentes. Preguntada por posibles dimisións, a voceira do goberno contestaba isto. En cuanto ao resto de mis compañeros, pues ellos responderán que piensan adoptar. Yo te voy a decir la verdad. Y después me reñirán. A mí me da ganas de irme a mi casa. Pero no lo voy a hacer. Por responsabilidad, por compromiso con los ciudadanos y porque me gusta lo que estoy haciendo y creo que lo estoy haciendo bien y lo estamos haciendo todos bien. Os concelleiros imputados son, ademais de María Pardo, Amelia González, Juan de la Fuente, Francisco Noia, Cecilia Sierra, Luis Bello e María Castelao. Todos eles terán que declarar ante a xuiza Ana López Suevos o vindeiro 19 de decembro. Pois isto era esta tarde, pero pola mañá a concelleira de Urbanismo e o alcalde de Santiago deixábanse ver na Rocha, onde visitaron as obras de recuperación da fortaleza medieval. Os traballos orzamentados nun 1 millón de euros permitirán que estes restos arqueolóxicos estean abertos ao público nuns meses. Trátase dun dos castelos medievais máis importantes de Galicia, pero iso non impediu que estivera abandonado ata aí ben pouco. O Castelo da Rocha poderá ser coñecido por compostelanse visitantes dentro duns meses grazas a unha chega dun 1 millón de euros do Ministerio de Cultura. Hoxe o alcalde e a concelleira de Urbanismo quixeron comprobar in situ como marchan os traballos de recuperación destes restos arqueolóxicos, nuns traballos que nos están achegando novos datos sobre a historia desta fortaleza medieval. A recuperación, na sinalización e no plan director do Castelo da Rocha. Non nos olvidemos que este é un dos castelos medievais máis importantes da mitra compostelana, que perteneceu á Iglesia, e onde se desenvolveron e foi o escenario de importantes acontecimentos históricos de Compostela desde o século XIII hasta o século XV. Por tanto, ten un gran interés recuperalo desde o punto de vista patrimonial, desde o punto de vista cultural, e, desde logo, esta subvención do Ministerio de Cultura vai a permitir que un equipamento cultural que poida ser visitable dentro de unos meses. Os veciños da zona tamén están encantados co ritmo dos traballos e que aseguran trátase dun patrimonio moi valioso que merecía ser posto en valor. Nos valoramos moito a actitud e o comportamento tanto do señor alcalde como de María Pardo porque han collido un testigo de algo que xa había feito, están totalmente volcados no castelo. Eu tamén lle diría aos da hostelería que veñan algo a ver o castelo, porque é o futuro deles, non vexo ningún. Polo tanto, moi agradecidos e creo que isto vai estupendamente ben.
Aínda que non hai prazos para o remate da actuación, porque depende do que se vayan atopando polo camiño, Curras agradeceulles aos arqueólogos e aos técnicos o meticuloso traballo que están a realizar. Ademais de recuperar estes achados arqueolóxicos, estáse a preparar unha web e unha publicación escrita sobre a historia do castelo. Despois desa visita, o alcalde confirmou que esta semana vaise reunir cos responsables de Ryanair, previsiblemente o mércores. Ángel Currás explicou que a súa intención é coñecer a estrategia que a aerolínea irlandesa quere desenvolver en La Bacolla. O rexedor tamén se referiu ao ofrecemento de Compostela Monumental de facer algunha chega económica para conseguir novas rutas. Proposta que lle parece ao alcalde moi interesante. Me parece que todo tipo de colaboracións poden ser moi interesantes e, desde logo, creo que Santiago, como destino cultural e turístico en primeiro lugar en Galicia, necesitan, eso sin duda alguna. Non? Pero, repito unha vez máis, eu primeiro teño que coñecer a proposta das compañías aéreas para Compostela nos próximos 3 ou 4 anos. Unha vez que teñamos esa información, que ataremos despois da primeira reunión con Ryanair esta semana en Madrid, pois, bueno, con Ryanair ou con outras compañías, compañías todavía non, pois podremos falar algo de si é necesario colaboración económica. E ademais o alcalde tamén falou do acontecido onte no vello Colexio Peleteiro. Como saben, 8 adolescentes foron detidos por provocar un incendio no edificio ou queimar uns vellos colchóns. Curras explica que xa se puxo en contacto cos propietarios do inmoble Nova Galicia Banco para que adopten medidas de cara ao seu peche, a vida conta de que non é o mellor momento para desenvolver algún proxecto na parcela. Sou no día de ontes pon de manifesto que hai que tomar medidas no que se refire ao peche do edificio do antigo Colexio Peleteiro. Xa yo trasladei, me parece que nunha ocasión, a Nova Galicia Banco e creo que agora pon de manifesto o risco de ter pois, un susto importante no ensanche. É certo que neste momento a situación non fai posible desenvolver esa parcela e construíla, pero que sí, é certo que non pode repetirse outro incendio que pondría realmente o ensanche nunha situación moi, moi complexa. Por certo, que Paco Reyes amosou hoxe a súa preocupación polos datos do paro en Santiago. É que, aínda que o número de desempregados baixou casi un 2% en setembro, o número de contratos tamén descendeu e fixo nun 5%. Para os socialistas, a explicación é que moitas persoas sen emprego non se anotan nas listas do INEM e son moitos os mozos que emigran ante a falta de traballo en Compostela. Non é ouro todo o que reloce e os bons datos do paro en Santiago hai que miralos con precaución. É o que di o PSOE local, que recoñece que as listas do desemprego baixaron en case un 2% o mes pasado, en relación a setembro de 2012. O problema, explican os socialistas, é que Compostela foi a única cidade galega onde tamén baixou nun 5% o número de contratos asinados o mes pasado. É que a diminución no número de registrados nas oficinas de desemprego non é porque tiveramos máis contratos e, polo tanto, máis xente traballando, senón porque a xente non está a apuntarse nas oficinas de desemprego. Os xóvenes non están a apuntarse nas oficinas do desemprego, os xóvenes están a marchar da cidade a buscarse o futuro noutro sitio. Fronte a esa caída do 5% en Compostela, en Ourense asináronse un 27,5% máis de contratos que en setembro do ano pasado e en Vigo case un 21% máis. En todo caso, Paco Reyes asegura non estar sorprendido con estes datos que relaciona ca política de emprego do goberno local. É que, por exemplo, en actividades de emprego, os orzamentos deste ano diminuíron con respecto ao do ano pasado, nun 56,6%. É dicir, o gran problema que ten a nosa cidade co desemprego, a solución que lle atopa este goberno é diminuir un 56,6% os investimentos para a loita precisamente contra o desemprego. Para o PSOE, a situación de Compostela é dramática e as políticas dos gobernos do PP non van conseguir mellorala. E o BNG puxo hoxe en marcha unha campaña informativa para que os cidadáns coñezan como lles pode afectar a reforma da administración local que vende poñer en marcha o goberno de Madrid. Os nacionalistas denuncian que a súa implantación suporá o desmantelamento dos servizos públicos de proximidade que dio bloque quedarán en mans privadas.
A responsable da Secretaría de Implantación e Estrategia Municipal da Executiva do BNG, Goretti San Martín, o voceiro dos nacionalistas en Raxoi, Rubén Cela, e o concelleiro Rafa Vilar, botáronse á rúa para explicarlles aos veciños en que vai consistir a reforma da administración local. Os nacionalistas poñen o acento en que reforzará o papel das deputacións, cuxos responsables non son elixidos polos cidadáns, en detrimento dos concellos, que son elixidos directamente polo povo. Ademais, o Bloque cree que con esta reforma o Goberno do Estado quere evitar que algúns gobernos locais declaren a súa insubmisión ante os recortes que veñen de Madrid. O que máis lles preocupa aos nacionalistas é que algúns servizos públicos de proximidade pasen a mans privadas. Van ter que desprazarse para poder recibilas, van ter que pagalas dunha maneira suplementaria, porque o que se pretende é facer grandes paquetes para darles estas posibilidades de ofrecer estes servizos que os concellos pequenos non van poder facer a empresas logo amigas, a multinacionais, a empresas madrileñas, a empresas de fora, fronte a unha política que se leva a cabo, que se desenvolve en moitos concellos, que sabemos que é pues, de potenciación do local. Máis cousas, o Camiño de Santiago segue traéndonos boas noticias. A última delas esta fin de semana. Compostela recibiu o peregrino número 200.000 do ano, unha cifra récord para un ano que non é santo. O afortunado foi un cidadán de Canadá que recibiu un agasallo de turismo de Galicia, un bono Iacobus para que poida repetir a experiencia, pero dun xeito diferente. A ruta xacobea suma e segue. Non fai falta que sexa no santo para que o Camiño acade novos récords o último na pasada fin de semana. E que xa chegou a Santiago peregrino número 200.000. Trátase do canadiense Steve Wood, que rematou o Camiño francés tras máis dun mes. Hoxe o camiñante e a súa parella foron recibidos pola directora de Turismo de Galicia, Nava Castro, que lle fixo entrega dun bono Iacobus. Sobre todo pues, sabiendo que estas personas que han hecho el 200.000 son de Canadá, ya conocían el camino gracias a la asociación y también nos ha comentado pues, por la película de Way y para nosotros pues, no deja de ser un orgullo y una satisfacción que nos conozcan pues, por nuestro producto estrella que es el Camino de Santiago. ¿Qué le hemos regalado? Pues es el bono Iacobus para que disfruten no del camino francés en esta ocasión, sino pues de cualquier camino que ellos elijan y poder pues disfrutar de las casas de turismo rural del entorno del camino y es el regalo que le hemos hecho a la pareja y que esperemos que disfruten y que vuelvan a Galicia. Dos 200.500 peregrinos que chegaron este ano, máis da metade son estranxeiros. Só onte selaron a súa Compostela case 700 camiñantes. No que vai de ano xa percorreron as rutas xacobeas case 21.500 peregrinos máis que os rexistrados no mesmo período do ano pasado. O Camiño francés segue a ser o máis concorrido, con 28.000 peregrinos no que levamos de ano. En os tempos que corren, estamos máis afeitos a falar de negocios que pechan que de negocios que sobreviven. E menos máis dun século. É o caso da Sombreirería Iglesias, que abriu as súas portas na Rúa do Vilar en 1912. A súa actual propietaria recibiu hoxe un diploma de recoñecemento de mans do conselleiro de Economía e Industria, Francisco Conde. Abriu as súas portas en 1912 e dende entón a Sombreirería Iglesias sumou clientes tan coñecidos como Castelao, Pavarotti, Valle Inclán ou máis recentemente Xosé Manuel Beiras. Nieves herdou o negocio do seu pai Celestino e recoñece que as cousas foron cambiando moito nestes 100 anos. Agora a tenda dá para ir vivindo. Foi mi padre abriu o negocio e desde aquella, pues, hasta que se morreu. E cosió día e noche. Bueno, vamos tirando, vamos sobreviviendo. Non é que tal, pero bien. Por estes 100 anos de vida, o conselleiro de Economía e Industria entregoulle esta mañá un diploma de recoñecemento á Sombreirería Iglesias. Francisco Conde subliñou a importancia de negocios como este, nos que prime o trato especializado e próximo cliente. Para o conselleiro, o comercio de proximidade tamén é moi importante na creación de emprego. Dende a Consellería de Economía e Industria estamos a impulsar todos este tipo de actividades que permitan unha adaptación e unha reinvención do pequeno comercio que les permita manter os postos de traballo, manter a súa presencia nas cidades, especificamente neste caso no casco vello de Santiago. Esta distinción enmárcase na campaña A Semana do Teu Comercio, que desta vez ten como protagonista a Compostela Monumental. O obxectivo deste programa é poñer en valor o labor dos centros comerciais abertos.
Contamos xa tamén que a Concellaría de Xuventude vende convocar o primeiro certame de fotografía co móvil baixo o lema Foto con Sentimento. O obxectivo é premiar a creatividade dos mozos e potenciar o uso alternativo das novas tecnoloxías. O certame está dirixido a mozos de entre 16 e 30 anos que estean empadroados en Santiago ou que estuden na nosa cidade. Os interesados terán que presentar unha fotografía feita co móvil sobre cada unha destas temáticas, o amor, o odio, a ledicia e a tristeza. O prazo de inscripción remata o 18 de novembro e o premio consistirá na reproducción das obras gañadoras en formato papel para unha exposición e unha tablet Kindle Fire. A concelleira explicou que o certame xurdiu polo interese que veñen amosando os mozos composteláns en todas as actividades relacionadas ca fotografía. Botamos un ollo xa nosa axenda cultural. E da man de Meteo Galicia, coñecemos de seguido que nos depara o tempo pros vindeiros días. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Galicia quedará mañá nunha situación intermedia entre unha borrasca e un anticiclón, o que formará un corredor de ventos do sur. Os ceos estarán cubertos con chuvias máis frecuentes no oeste. As temperaturas mínimas subirán, pero as máximas manteránse sen cambios significativos. No mércores os ceos estarán anubrados, con chuvias que comezarán pola provincia da Coruña e se irán trasladando cara ao interior. As temperaturas non cambiarán, con lixeiros descensos das máximas. O vento soprará do sudoeste, moderado pola mañá e frouxo pola tarde. Pro xoves agárdanse ceos maioritariamente anubrados con precipitacións ocasionais máis probables nas comarcas atlánticas. As temperaturas non cambiarán e os ventos serán frouxos do sur. Mañá en Santiago teremos ceos cubertos con chuvias máis intensas pola mañá. Os ventos serán moderados do suroeste e as temperaturas subirán lixeiramente. A máxima será de 19 graus e a mínima de 16. No mércores os ceos estarán anubrados con chuvias pola mañá. As temperaturas non cambiarán e os ventos soprarán do sudoeste, moderados pola mañá e frouxos pola tarde. Pro xoves agárdanse ceos anubrados con chuvias pola tarde. Os ventos estarán prácticamente en calma pola mañá e serán frouxos do sudoeste pola tarde. As temperaturas subirán lixeiramente. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Pois que a información do tempo rematan as novas, non se movan, que volvemos nun minuto co Preguntoiro.